A Xunta de Galicia presenta uns orzamentos que superan os 200 millóns de euros para reforzar a economía azul en Galicia. Máis recursos, máis formación e máis apoio para garantir o futuro do sector marítimo pesqueiro. A Xunta perfila xa os vindeiros orzamentos destinados ao mar, cunha aposta clara por reforzar a economía azul e blindar o futuro do sector marítimo pesqueiro. As contas superarán os 200 millóns de euros, unha cifra que se eleva por riba dos 250 millóns ao sumar os fondos do CIMAR e de Portos de Galicia. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, explicou que se trata duns orzamentos deseñados en colaboración co propio sector e orientados a toda a cadea marindustria. Poquinho máis que o ano pasado. Bueno, se lle sumas os orzamentos do CEDMAR e de Portos de Galicia, pasan dos 250 millóns. Son orzamentos destinados, elaborados e planificados para o sector. A titular do departamento destacou que estas partidas buscan fortalecer a sostibilidade, recuperar áreas mariñas e apoiar o traballo dos bancos marisqueiros. Os orzamentos que buscan esa sostibilidade buscan traballar nesa recuperación das zonas marisqueiras, velar pola sostibilidade deses bancos, traballar da man dos centros de investigación, poder seguir apostando pola formación para o relevo xeneracional, seguir intentando axudar a todos os operadores, tanto os que se dedican á pesca con esas axudas, as melloras nos barcos, melloras nas PMs de transformación. Tamén se contempla o apoio ás melloras na frota, na transformación e no funcionamento diario de todos os operadores do sector. É uns orzamentos que se planifican para dar cobertura a toda a cadena mar-industria e para velar pola súa, que sea un sector robusto, que sea un sector sólido e que poida seguir traballando e que poida contar coas axudas da administración pública para todo aquilo que lle permita evolucionar, que lle permita mellorar e obter a maior rentabilidade económica. Entre os principais desafíos, a conselleira subliñou dous: a recuperación do marisqueo e a necesidade de atraer xente nova. Os orzamentos están precisamente para, a parte de mellorar ou iniciar proxectos novos, tamén en aqueles desafíos que temos por diante, recuperar o marisqueo, conseguir achegar que a profesión marítimo pesqueira sexa atractiva, porque temos unhas escuelas, temos 4 centros, 3 nautopesqueiras, un centro de formación en acuicultura fantásticos. Temos miles de personal formado, pero non todo aposta por quedarse no sector marítimo pesqueiro. Entonces, temos ese reto de que o sector marítimo pesqueiro, a pesca, a acuicultura, o marisqueo, sexa atractivo para as novas xeneracións e se queden. Con estes orzamentos, a Xunta busca garantir o futuro dun sector clave para Galicia, reforzando a innovación, a formación e o emprego ligado ao mar.